O presidente da Deputación e o alcalde de Lugo achegáronse esta mañá ao Paseo do Rato para ver os importantes destrozos causados polas chuvias torrenciais do pasado venres, que deixaron case 78 litros de auga por metro cadrado en tan só 4 horas, máis que en todo o mes de marzo. Desde o primeiro momento, xa os técnicos da Diputación, algunos nos acompañan aquí de Medio Ambiente, xunto coa empresa Traxa, pois estamos avaliando os daños para recuperar isto o antes posible, que foron daños moi cuantiosos, e que ainda hoxe non temos o dato, porque están, digamos, facendo os cálculos. Aquí hai 4 pontes afectadas, 3 totalmente e unha que hai que reparar igual, ainda que non está totalmente afectada, máis todo o paseo de Xabre, e despois habrá que sacar arrastres posiblemente tamén dos bordes do río, reparar algo dos bordes que temos tamén ao largo do regato, e todo isto sabremos para a semana que ven, quedaron polo menos os técnicos de darnos os datos do que é necesario facer e canto vai custar. Estes días estáse a traballar dende o Concello na limpeza do cauce. E a partir de aí, pois, bueno, se estes fenómenos meteorolóxicos debidos ao cambio climático pois se continúan, pois habrá que ao mellor tomar algún tipo de medidas. Nós estamos pois evaluando a posibilidade de actuar en un punto moi concreto onde se anagou, se produciron pois inundacións, e tamén pois temos presentado a solicitud para un PERTE de auga que nos vai permitir pois digitalizar o sistema, ter información en tempo real, e eu creo que dar unha resposta máis rápida incluso nestes temas. Dende a Diputación solicitarán os permisos necesarios á Confederación Hidrográfica para empezar canto antes os traballos de reparación. Mentres tanto, o presidente fai unha petición aos usuarios e usuarias do paseo. Non usen o paseo de Xabre, porque, non están boas condicións, e que o fagan polo paseo das bicicletas, que camiñen por aí, que paseen por aí, que non deixen de disfrutar do entorno, pero que o fagan con seguridade, que non veñan por este camiño, porque non está en condicións hoxe para ser utilizado por persoas que se poden lesionar, torcer un pé, caer, en fin, esas cousas que debemos tratar de evitar. Tomé Roca anunciou que se habilitará unha partida do Fondo de Continxencia para que en breve o paseo este a disposición da cidadanía con todas as medidas de seguridade.